Olá a todos e a todas, máis un vídeo. Xa há quase un mes que non subo nada, é que estiven bastante ocupado entre o traballo, pois cousas varias que estiven a preparar. Acabo de enviar xa o meu segundo libro de poemas para unha editora, estou a esperar a resposta. Vamos ver se a sorte e sai ese segundo libro que xa está pronto. Que máis ia contar eu? Como xa podestes ver, estiven a subir algúns vídeos con audio e imaxes o señor, eh, o director da Fundación, Ernesto Guerra da Cal, o señor Sebral, e acho que son uns vídeos ben interesantes, ben curiosos, en que fala de cousas tan descoñecidas como a vida dunha das figuras máis relevantes da nosa literatura. Estamos a falar de un home que fundou os estudos de portugués nos Estados Unidos de América, que foi o primeiro en facer unha tese sobre unha figura portuguesa nos Estados Unidos. Pareceme que é da máxima relevancia. E foi tamén o que levou os estudos de portugués e mesmo de castellano, estudos hispánicos e portugueses nos Estados Unidos, en dúas universidades, onde elaborou antoloxías de textos onde aparecían cos textos portugueses tamén autores e autoras galegos, como Rosalía de Castro. Por tanto, foi unha figura importante para internacionalizar a nosa literatura, e do cual non se fala moito. Como xa tiña comentado, publiquei unha antoloxía del há pouco tempo e agora continuo coa miña tese sobre Carballo Calero. Estive a ler ultimamente unha novela da cual gostei bastante e quería comentarvos xustamente este caso, o caso desta novela que se titula Nickets, unha historia de poligamía, da escritora Paulina Ciziane. Gostei moito dela, porque eu non tiña coñecimentos deste tipo de relacionamentos, da poligamía, e aínda que por veces temos información sobre sociedades, non é? Que há este tipo de prácticas, pois non é fácil comprender iso do punto de vista da persoa que o vive. Entón, pareceme un libro interesante porque coloca a cuestión da poligamía como esa heranza cultural de determinados lugares, nomeadamente en África, como é o caso, e como digamos, a ese confronto entre o pensamento deste tipo de religións polígamas e o cristianismo. Pareceme que é bastante interesante. E o libro está traballado dun punto de vista interno, traballando a parte emocional, emotiva, dunha muller que está, digamos, casada cun home polígamo. E entón acho impresionante e fiquei sorprendido e extasiado con este relato porque, como digo, entra dentro da parte do interno. Non é tanto como outros libros que poden ser a descrizón, non é? Unha descrizón paisaxística, etcétera, etcétera, senón que é unha paisaxe interna, que é un pouco como estou a escrever eu. Estes dous libros de poemas están traballados do interno, da parte interior para o exterior. E entón, este libro para min foi interesante porque traslada iso, traslada non é a palabra exacta, non? Senón que transmite as ideas, eses herdos culturais, e como isto nos afecta a certas persoas, neste caso, pois as mulleres sofren moito isto, e é unha cuestión que eu comparaba mesmo, por exemplo, co relato de Rosalía de Castro, Cartas a Eduarda, por un exemplo.
en que ela comentaba como as mulleres literatas eran mal vistas, como as mulleres tiñan que se dedicar a certas cousas, as mulleres socialmente, non? Se escribían, tiñan que escribir sobre cousas lindas, etcétera, etcétera. Os homes tiñan como que dar permiso para faceren isto, é dizer, as mulleres non tiñan posibilidade de facer nada sen unha tutela dun home. E lembreime deste relato e tamén pasou pola miña cabeza o seu conto, non? Ese conto gallego, o conto galego, en que falaba, se non lembro mal, pois, dunha muller que lle morría o marido e as mulleres non tiñan dereito nin herdar o que era común, o matrimonio, é dicer, herdaba o fillo e, en caso non ter un fillo, pois a muller ficaba totalmente perdida, unha cousa inacreditável. E entón, pois, un pouco comecei a pensar e a relacionar este relato, que nos está a dar esta autora, non? Sobre este libro publicado en 2002 e tamén hai que dicer que recebeu a pouco un premio, a Paulina Ticiane, e, por tanto, pois é unha escritura consolidada no panorama literario e, sinceramente, é un libro que me fixo pensar, que me fixo cuestionar como está a funcionar o mundo, como están a funcionar as cousas, en que estado están certas cuestións noutros países, noutras culturas, se compararmos como o noso, porque nós temos unha visión eurocéntrica, temos unha visión do que nos é común, do que nos é, pois, de alguma forma transmitido, mas nós non temos ese ponto de vista que nos pode dar pois unha persoa que mora nun lugar distante, cunha cultura diferente e coa mesma nosa lingua, ao final, porque este libro está en portugués, é dicer, en galego de Mozambique, dicer, non quero colocar nomes, xa teño falado sobre que para min é indiferente o nome que coloquemos na lingua, eu estou a ler iso e para min é como se estivese a falar comigo un veciño cualquer. Cando estou a ler iso, na miña cabeza todo aparece como se fose un veciño. Ás veces hai algunha palabra que non sei, que non o vin en ningún momento, mas non é un problema. Temos dicionarios, hoxe en día a tecnoloxía está pois facilmente está pois nos computadores, nos telemóveis, está en toda parte. Por tanto, é tan fácil como abrir un dicionario online e pesquisar esas palabras, un vocabulario. Mas, en xeral, é un libro que se lee moito ben e, pois, como digo, é un libro que recomendaría. Eu estou agora mesmo na Escola de Idiomas de Santiago de Compostela como alumno, desta vez non como profesor, e aprendendo, porque un profesor que non aprende dificilmente vai poder ensinar. Entón é importante manter esa actividade e esas melloras, mellorar os coñecementos, mellorar as capacidades, ler máis. É sempre importante mantermos unha mentalidade pois estarmos abertos ao coñecemento sempre. En fin, findei ese libro, teño pensado ler máis un, que non vou desvelar aínda o título, tamén para a Escola de Idiomas, cando se chegar a data xa falarei nisto, mas teño tamén algúns libros para ler que non tive a posibilidade, infelizmente, porque o tempo, como dicía, dando aulas, estive doente tamén durante un tempo, por culpa da Covid, por fin me atinxiu, foi inevitável e pronto, non foi tan terrible como podría ter sido, pois xa tomei 3 vacinas, non tomei a cuarta, mas
xa tiña 3, e entón non foi tan mal, mas foi difícil, foi pesado, e voltar a utilizar máscara constantemente, todo máis, lavar as mãos ben, etcétera, etcétera, pensar nas persoas próximas, non é? Para que non fiquen doentes tamén pola miña culpa, etcétera, etcétera. Entón, foron momentos un bocado difíceis, mas agora todo pasou, e xa estamos outra vez recuperados, e continuo cos podcast. Xa subín outro libro de Ernesto Guerra da Cal para quen tivera interese, de poemas, que xa está accesível, e agora estou a preparar futuro inmemorial. Estou a ler, ten un prefacio bastante longo, quase media hora de prefacio, que xa está grabado, e cando tiver grabado todo vou subir tamén este libro. Xa falta menos. A idea é subir todos eses libros recitando os poemas. Xa están todos os de Carballo Calero disponíveis no podcast. Poesía galega, acho que está accesible en Spotify e en varias destas plataformas de podcast. En fin, continuarei recitando, subindo os poemas até ter completado Ernesto Guerra da Cal. Depois comezarei con outras autoras e autores para ir completando ese arquivo sonoro. E teño pendentes por ler, como dicía, o último libro de Pedro Eiras. Xa tiña falado sobre dous deses libros aquí neste canal, e teño xa o terceiro libro, esa triloxía poética. Para iso, o último libro, e non sei se teño máis algún por aquí pendente. Estive a ler Flor Bela Espanca, de novo, recuperando as memorias, porque teño aí a obra toda, e li tamén un deses libros, faltame outro. A verdade é que é bastante duro, a poesía de Flor Bela é bastante dura, bastante pesada, non é para todos os públicos. E teño tamén o libro que me deu unha compañeira, unha amiga por aquí tamén, que se intitula Torto Arado, de Itamar Vieira Júnior, que está aquí tamén, que teño de lelo. Non tive tempo, estou sen tempo, non há tempo a nada, que é complicado. E é iso, teño algúns libros pendentes, mas até non acabar co que estou a traballar é complicado. E agora tamén estou escrevendo un relato curto para participar nun certame literario en que non serve de nada realmente. Non costumo participar nestas cousas porque tamén non acredito pois na xustiza, entre aspas, neste tipo de convocatorias, mas pronto, animeime a escrever un pequeno relato e enviareino para ver se a sorte. Eu acho que non, mas vamos tentar, sobre todo porque está escrito nunha norma que non é a norma autonómica da Real Academia Galega, e, por tanto, as posibilidades de atinxir algún premio son poucas, non sei, poucas ou nulas, diría eu. En fin, a tentativa vai aí. Vou agora na páxina 19 dun máximo de 30, e a miña idea é completar este relato e enviálo para ver se há sorte. Teño até o 31 de xaneiro para enviálo. Vamos ver en que dá todo isto. Manterei-vos informados e informadas caso eu gañar iso, que se eu gañar iso vai ser como gañar a lotería prácticamente. En fin, espero que estexais todos ben, todos e todas, e nada, paso por aquí para vos desexar unhas boas festas, o Natal, un feliz ano novo, que veña con forza, con saúde, e por aquí estaremos subindo vídeos de vez en cuando. Todo depende da vida, porque o doutoramento é bastante pesado, as horas pasan,
e este ano tiña vontades de acabalo porque xa son varios anos, xa é o terceiro ano e non quería estar moito máis tempo ás voltas con Carballo Calero, aínda que goste do tema e do autor, é demais. Son 3 anos é suficiente. Porque xa tiña comezado antes destes 3 anos pola miña conta, entón xa é máis tempo, digamos. En fin, iso. Estarei traballando no doutoramento para acabar iso, estarei a traballar tamén en liceos, facendo sustituizóns e se tiver tempo preparando o concurso público novamente e iso. Entón, pois, subirei vídeos cando for posible. Nem sempre é posible todo. Gostaría de ter máis tempo. Se os vídeos desen diñeiro, pudese viver diso, pasaría o día lendo libros e subindo vídeos. Mas é que non dá, a vida non dá. Nada máis. Un abrazo para todas e todos. Vémonos no próximo vídeo. Feliz ano novo.